Esta vida é un camiño e hai que encontrar o equilibrio entre o facer e o ser. A nosa profesora díxonos de facer un vídeo sobre o ocio e planteounos ir ao geriátrico. Ao principio non sabíamos como ia ser, pero agora que volvemos pareceme moi boa idea e crecimos como persoas. ¿Qué opina de que veñan os nenos aquí? Pues yo opino muy bien, me gustan, que se diviertan, que estén contentos, que no noten esa diferencia de edad de la mía a la de ellos, porque sería incómodo para ambos. Eso sí que no me gustaría. A filosofía naceu do tempo libre. A filosofía significa amor pola sabiduría e eu penso que temos que utilizar o noso tempo libre para facer grandes cousas. Me dá unha alegría que me recordo aqueles máis tempos cando eu os meus fillos eran novos. Además, cando eu tamén era un chaval. Son maravillosos. Moitas veces pensamos que o ocio convértese en negocio e que só podemos alcanzar a felicidade pois índonos de viaxe ou pagándonos algún gastiño. E ao final nós fomos ao xeriátrico e solamente con estar cos anciáns démonos conta de que estábamos felices e sentímonos completamente ben. Nunca tuvimos tiempo libre, tampoco tuvimos recreo, tampoco no nos dejaban llevar el bocadillo al colegio, porque eran tiempos hambrientos y entonces no te dejaban. Era la guerra y la posguerra, lo pasabas muy mal, era muy estricto aquello. Falando cos anciáns do xeriátrico, démonos conta de que moi poucos puderan disfrutar do ocio, porque só traballaban. E aínda hai algúns que pensan que o ocio é algo negativo, porque non puderan disfrutar dese privilexio. Como mozos que somos, non temos que deixar que a xente elixa o que temos que facer no noso tempo libre, xa que é libre é noso, temos que decidir por nós mesmos. Para min o ocio é o que nos fai ser, como que nos saca a nosa esencia, a nosa forma de ser. Eu, ayer, fixenme a xogar en un xogo e pintar unhas uñas que nunca pintei. Nunca pintaras as uñas? Non, antes, cando era moza, as uñas non se pintaban.